e toca falar de saúde, saúde con ciencia. Hoxe temos a Glenda Rodríguez, a Tino Pérez. Anda, que me falta unha pata da mesa, me falta Martín Iglesias. Que tal? Moi bons días. Moi bons días. Sí. A ver, explícademe que pasa aquí. Hoxe non temos o jefe, pero é por unha boa causa. Sí. Se todo va ben, pois entre hoxe e mañá probablemente será pai, o sea que De segundas, pai xa é. Segunda vez. Bueno, pois dende aquí a nosa que todo vai ben, os nosos desexos, unha aperta moi forte a él e a todos os participantes neste alumbramento que sempre é unha boa noticia. Bueno, sí. De que falamos hoxe? Pois, mira, Fran, hoxe imos falar de algo que nos toca moito a todos, que, aínda que a veces non sexamos conscientes, afectanos, son as enfermidades cardiovasculares. Es decir, queremos falar das que afectan ao corazón e aos vasos sanguíneos. Para entender mellor os factores de risco que afectan ao sistema cardiovascular e, sobre todo, que podemos facer dende as nosas casas, os centros de saúde, os colexios, os traballos, os concellos, hoxe acompáñanos un dos grandes referentes de cardioloxía en Galicia, en España tamén, podemos falar tamén a nivel internacional. O noso invitado o doutor José Ramón González Juanatei, que o temos aí ao outro lado do fío. Boas tardes. Bos días, perdón. Bos días e moitas grazas pola invitación, un pouco para este debate. Creo que é unha oportunidade, porque na liña da prevención das enfermedades cardiovasculares, de promover saúde en xeral, pois creo que é moi importante o papel que pode xogar os medios de comunicación, en concreto a radio. Por lo tanto, grazas polo convite de estar aquí. Bueno, traballamos en eso todos os días. Queremos facer unha pequena presentación para que a xente saiba con quen estamos a falar. Moita xente xa o coñece, pero que saibades que é o jefe de servicio de cardioloxía da Unidade de Cuidados Coronarios do Hospital Clínico Universitario de Santiago de Compostela, catedrático de cardioloxía na universidade. Na universidade tamén lidera a área cardiovascular do Centro de Investigación CIMUS e o grupo CardioChus do complexo hospitalario. Ademais da súa labor asistencial e investigadora, ten un moito papel na cardioloxía española e participa en guías clínicas, proxectos de investigación nacionais e internacionais, ademais de ser académico numerario da Real Academia de Medicina de Galicia. Por eso que moitísimas gracias por acompañarnos hoxe, doctor, porque fainos moita ilusión a nós que traballamos en eso todos os días. Nada, grazas. Bueno, para empezar, e situarnos un pouco todos, como explicaría en poucas palabras que é unha enfermedade cardiovascular? Bueno, de entrada, decir que as enfermedades cardiovasculares, sí, son das primeiras causas de morte e invalidez, pero ese é un pouco o que normalmente nos transmiten enfermedades cardiovasculares, que son aquelas que afectan ao corazón ou que afectan as arterias, sobre todo os vasos, as arterias que levan o sangue ao cerebro, que afectan a diferentes arterias. A enfermedade cardiovascular, como digo, ten un gran impacto. É a primeira causa de morte en varóns en Galicia, e o ictus, que é unha enfermedade cardiovascular tamén, a maior parte dos ictus, pois é a primeira causa de morte, invalidez na muller en Galicia. Por lo tanto, lideran as enfermedades cardiovasculares. Pero eu creo que o importante é dar a mensaxe de que non hai casi outro tipo de enfermedades que teña a posibilidade de previla como as enfermedades cardiovasculares. Podíamos decir que non ten unha enfermedade cardiovascular quen pode, senón quen quere, non? De alguna forma. Quen quere, si colles determinado tipo de rifas, de factores de risco, de estilo de vida, pode la ter. Pero máis do 80% das enfermedades cardiovasculares prematuras poderíanse previr con estilos de vida, con control de uns factores que chamamos de risco, que son fáciles de identificar, e esta capacidade de vivir con saúde cardiovascular, esta capacidade de previlas, é casi maior que o das enfermedades infecciosas, por suposto moito maior que o cancro, en donde coñecemos factores, pero non tanto. Por lo tanto, eu creo que é moi importante falar das enfermedades, pero sobre todo falar de saúde cardiovascular, de como temos que promover vivir 100 anos con saúde e sin enfermedades cardiovasculares, ¿no? Decías
isto de factores de risco cardiovascular, no? que moi manido e repetimos nos como profesionais moitas veces, dá a sensación de que a veces nos na consulta cando o nombramos queda un pouco como unha lista de palabras, un check. Non sei se poderías explicar un poquiño cales son os factores de risco, cales son os máis importantes. Si, isto é moi nesa liña de promover saúde cardiovascular, o que promove, o que incrementa o teu risco de ter unha enfermedade cardiovascular, un infarto de miocardio, ou un ictus, que comentábamos antes, ou outras formas, insuficiencia cardíaca, ou arritmias, como a fibrilación auricular, que son un pouco as máis frecuentes, son estilo de vida e o que conocemos factores de risco que se poden modificar. Pero, en primer lugar, estilo de vida, porque é importante esa mensaxe de vivir para a saúde. E dentro do estilo de vida, que quizás a forma pola que podemos empezar a parte de como evitar ter unha enfermedade cardiovascular, se tuveremos que elegir diferentes elementos do teu estilo de vida, o primeiro sería non fumar. É dicir, non fumar é un elemento clave, é unha parte, é un factor de risco, pero é un estilo de vida. Eu espero que pronto, eu agora teño a oportunidade de estar participando no Plano Europeo de Saúde Cardiovascular, que vai a ser aprobado por o Parlamento Europeo, eu espero que en 2 meses, pois aí tamén se insiste en aumentar un pouco a legislación antitabaco, non só que non se poda fumar nos lugares públicos, aumentar a formación sobre o tabaquismo e os problemas do tabaquismo e tamén dos vapeadores, que de alguna forma a maior parte da xente ten, que iso é malo para a túa saúde, e hai que aumentar de alguna forma a legislación para evitar que nos accesos a lugares públicos se poda fumar, porque el que non quere fumar, pues, que ten dereito a ir a lugares públicos, pues non ten por qué estar sometido a determinado tipo de tóxicos, non? Por lo tanto, hai que crear espacios libres de fumo máis alá do medio da túa casa ou de lugares pechados. Eso sería quizás a primeira prioridade e, sobre todo, intentar que se ti fumas non convivas mentras estás fumando con xente que a súa opción é non fumar, e despois tamén educar en este punto. Ese sería o primeiro. Pero quizás o elemento de xa máis de estilo que se relaciona con reducción do risco de enfermedades cardiovasculares e non só, sino tamén reducción do risco de cancro, reducción do risco de enfermedades respiratorias é o exercicio. O exercicio é a ferramenta máis potente para promover saúde, para promover longevidade, é dicir, para vivir máis e vivir mellor sin enfermedades. Fíxate que o exercicio, os datos son enormes en que reduce un 30-40% o risco de enfermedades cardiovasculares, reduce a metade, máis da metade das enfermedades respiratorias que un poda ter, reduce un 20-30% o risco de cancro, é dicir, ten un efecto transversal. E máis, se un fai exercicio regular todos os días, poñamos por caso camiñar, uns 10.000 pasos, entre 8 e 10.000 pasos, a súa esperanza de vida frente a alguén sedentario é de 8 anos máis. Hai poucas cousas que afectan tanto a esperanza de vida, porque é os mecanismos asociados ao exercicio que máis saúde promove. Despois tamén en estilos de vida, porque queríame concentrar en outros dous, quizás. Podíamos concentrarnos en moitos máis, pero en outros dous. Outro é o sono. Cada vez máis sabemos que o sono, a calidade do sono, dormir a lo menos 6-7 horas de forma continuada e intentar evitar o sono fragmentado, ter despertares nocturnos, é un elemento que promove moita saúde. Promove saúde cardiovascular, e, sobre todo, reduce o risco de deterioro cognitivo e de demencia. Hai estudios recentes que a xente que dorme de forma regular e dorme non fragmentada ten un risco de sufrir demencia ou deterioro cognitivo significativamente menor. E agora se sabe que é porque durante o sono, sobre todo en algúns períodos do sono, as nosas neuronas se eliminan os seus produtos tóxicos que van producindo pola súa función neuronal. E esos produtos tóxicos que van ao líquido cefalorraquídeo e logo se expulsan
se expulsan especialmente durante uns períodos durante o sono. Por lo tanto, hai que tamén promover dormir esas 6-7 horas de forma continuada e non fragmentado, a poder ser non fragmentado, e hai que buscar elementos de higiene do sono para poder dormir. E de outro elemento, podíamos falar de moitos elementos. No, pero gústame moito o que estás dicindo, porque ademais é curioso, pero antes deste programa fixemos un de tabaco e vapers, logo foi outro de sono con Juan Antonio Madrid, que contaron un poquinho na liña que estamos a falar agora. Entonces, gústame moito isto porque parece que estamos aunando todos os programas donde imos tratando os factores para ahora vir aquí onte e poñer en común un poquiño todo, o sea que moi interesante, sigue. Sí. Sin duda, o sono é unha das cousas que promove máis saúde, o sono de calidade, en ese sentido. Fíxate que o noso cerebro ten unha rede que se chaman unha rede de linfáticos, como de linfáticos de vasos pequenos que quitan esos produtos tóxicos do metabolismo neuronal, e esa rede se activa sobre todo durante o sono. Tamén durante o exercicio, e esa é unha das relacións, por exemplo, do exercicio. A xente que fai exercicio regular ten menos risco de demencia, menos risco de deterioro cognitivo, probablemente sexa por diferentes factores, pero un deles é que a xente que fai exercicio regular tamén suele dormir mellor, e ese dormir mellor e durante o sono se activa moito esa rede que quita os produtos tóxicos a nivel cerebral. Por lo tanto, o sono é unha moi boa estrategia para promover saúde en xeral, ¿no? E xa logo, se tuveremos que elegir outro elemento, sería a dieta, claro está. E en Galicia, ainda que a veces aí a xente comenta que non é fácil comer o que puderamos chamar dieta real. Que dieta real? É si ou ti me preguntas a min que comeches hoxe, e se ti eres capaz de identificar todos os componentes que formaron parte da miña comida, de que estaba feita, porque o problema é cando empezamos a consumir alimentos en donde non eres quen de identificar de que está feito, non? Más alá de intentar evitar as graxas, intentar evitar moita carne roxa, por exemplo, na túa dieta, pero sobre todo que hai que evitar os ultraprocesados. Que son ultraprocesados? Son estes alimentos en onde se lle cambia as características físicas ou químicas para que aguanten máis tempo. A veces ti lees a etiqueta dun embutido e ves que ten unha cantidade enorme de aditivos. Pois esos son elementos para ultraprocesado. Intenta evitar todos os ultraprocesados. Cando tú leas a etiqueta, non estén perfectamente identificados os componentes individuais. E se empezan a aparecer letras como como aditivos para manter un pouco, sobre todo evitar que as grasas se oxiden, esos ultraprocesados provocan tamén risco cardiovascular, porque provocan sobre todo un estado inflamatorio crónico do teu corpo. É como se o teu corpo, sobre todo o sangue, se inflamara de baixo grado, e iso promove de novo enfermedade cardiovascular e tamén cancro. Todos estes elementos relacionan o risco cardiovascular tamén co risco de cancro, ¿no? Por lo tanto, intenta preservar a túa dieta en esa idea de dieta real. Si eres quen de identificar os produtos que se empregaron para fazer a dieta de cada día, e intentar, sobre todo, orientar a túa dieta a un contenido máis vegetal posible, legumes, froitas, verduras. Intentar reducir a cantidade de carne, sobre todo de carne vermella, de carne roxa, que podas incluir, e excluir os ultraprocesados, a bollería industrial tamén, e intentar reducir a cantidade de azúcar e sal que poda levar, ¿no? Eso é unha das estrategias tamén máis importantes para promover saúde, e, polo tanto, serían como elementos básicos do estilo de vida. Dorme ben, fai exercicio regular, coida a túa dieta e non fumes, e o risco ou a probabilidade de vivir con saúde máis de 100 anos vai aumentar moito, con saúde, con boa calidade de vida, porque non só vas a reducir o risco de enfermedades cardiovasculares, tamén vas a reducir o teu risco de cancro, e vas a reducir o teu risco de deterioro cognitivo, vas a manterte mentalmente e intelectualmente áxil para enfrentarte
aos problemas do día a día. Poderíamos falar de máis cousas, non? Como intentar manter unha boa higiene oral. Se cando te cepillas os dentes as encías te sangran, o risco de ter un infarto aumenta, porque esa periodontite provoca un estado inflamatorio tamén no corpo en xeral. É dicir, hai outra serie de elementos no estilo de vida e que conectarían con outro elemento, e de logo podemos falar xa de factores de risco máis clásico. Recentemente no UK Biobank, que é un biobanco que ten o Reino Unido, intentaron ver que na nosa composición corporal, na composición do teu corpo, cal é o tecido que se asocia a máis risco de cancro e cardiovascular e cal é o tecido que te protexe frente ao cancro e as enfermedades cardiovasculares. Seguro que todos están dicindo cal é. É dicir, o que te aumenta o risco de cancro e cardiovascular é a graxa que tes donde non deberías tela. A que tes intraabdominal, por eso o aumento do perímetro da cintura, esa graxa intraabdominal, a que tes en riba do corazón, intratorácica, e a que infiltra teus músculos. Loita contra a grasa. No futuro non nos van a decir canto pesamos, sino que nos van a decir canta grasa ectópica temos, porque esa é a que realmente nos mata. E claro, se preguntara cal é o tecido que nos fai vivir máis e mellor, todo mundo diría que o músculo. O músculo con moito é o tecido que máis saúde promove, por eso, sobre todo a partir dunha determinada idade, dos 50 anos ou así, hai que intentar loitar contra a sarcopenia, contra a pérdida de músculo, e manter a masa muscular. As novas recomendacións, ¿no? de xa non tanto de ese exercicio clásico que ten que estar integrado na nosa vida, de camiñar, etcétera, pero senón de polo menos 3 veces por semana exercicio de forza. Claro. Sí. Eso enlaza directamente con eso, con evitar a sarcopenia, porque o músculo é o órgano, o tecido máis antiinflamatorio, provoca unha serie de hormonas que promoven saúde, por lo tanto, no fondo tamén sería que todo este estilo de vida loite contra a obesidade, contra o sobrepeso, pero sobre todo por a acumulación de grasa ectópica, o que chamamos grasa visceral, e intentar evitar perder moito músculo, porque o músculo é vida, o músculo é saúde. Por lo tanto, eso sería un pouco unha visión xeral sobre estilo de vida que, como ves, cada vez máis o futuro vai a ser. Además, agora toda a investigación está en longevidade, en como promover longevidade, pero con saúde, con calidade de vida. Cada vez estamos vendo que os estilos de vida se interconectan máis. Non hai factores para cardiovascular, factores para cancro, son moi transversais, e moitos dos factores que promoven enfermedade cardiovascular ou que promoven saúde cardiovascular tamén, en ese caso, evitan o risco de cancro, non? Ten xa un peso máis grande o estilo de vida ca xenética? Moito máis grande, salvo en algúns casos, claro. Cada un ten unha xenética, se ten unha familia onde hai moitos infartos en varóns menores de 55 anos, se teu pai tuvo un infarto con menos de 55, teus tíos, se tua nai menores de 65 tuveron infartos, probablemente ti teñes unha xenética que aumenta algo o teu risco. Por agora non temos moi claro, hai diferentes scores polixénicos que intentan ver quen ten máis ou menos risco, pero eso non está ainda absolutamente establecido. Hai algunhas enfermedades xenéticas, claro. Por exemplo, a máis frecuente é a hipercolesterolemia familiar. Xente que nace con un defecto en un xen que regula o metabolismo do colesterol e teñen, a pesar de ser moi delgados, pois teñen cifras de colesterol a veces que chegan a 1000. Esa sí é unha enfermedade xenética producida por unha mutación nun xen en concreto e que ten un tratamento específico. Ou hai outras enfermedades xenéticas cardiovasculares, como o síndrome de Brugada e algunhas enfermedades xenéticas, pero a maior parte das enfermedades que conocemos, como o infarto, as arritmias, a insuficiencia cardíaca, é xénico, pero en elas influe moito máis o teu estilo de vida e os factores de risco cardiovascular máis clásicos que podemos agora comentar. Por lo tanto, eso é moi importante. Tamén influyen factores sociais. Fíxate, hai cada vez máis estudios. Eu tive unha oportunidade de traballar en un grupo cando o ministro de Sanidade de aquí de Galicia, José Miñones, fai poucos anos, e, por exemplo, a xente con nivel socioeconómico máis baixo ten un risco de ter un infarto hasta 5 veces máis
que xente con nivel socioeconómico e educativo máis alto, e é porque nos niveis socioeconómicos máis baixos se concentra, hai máis obesidade, máis tabaquismo, peor estilo de dieta, peor cualidade da dieta, fan menos exercicio. Por iso é moi importante, esa é unha pregunta que nos fixemos no Plano Europeo de Saúde Cardiovascular, é como chegar mellor con mensaxes para promover saúde a eses niveis socioeconómicos máis baixos, porque aí é onde se están concentrando a maior parte das enfermedades cardiovasculares, porque suelen ter un peor perfil de risco cardiovascular, e no fondo non só cardiovascular, sino tamén son outras enfermedades, como pode ser o cancro relacionado con estilos de vida que antes estábamos comentando, non? É moi interesante tamén os determinantes sociais das enfermedades, e un é eso, se eres pobre é o peor que che pode pasar, ou das peores cousas que che pode pasar para a saúde. Polo tanto, estados como noso, ou sociedades como a nosa, deben basarse na robustez da medicina pública, que ten que garantizar o acceso a unha medicina de calidade con independencia do teu nivel socioeconómico e da túa procedencia social, a educación pública, que é o maior ascensor social, que é o que te permite poder cambiar incluso de clase social, e as axudas á xente que o poda necesitar, non? Polo tanto, é moi importante educar para a saúde, sobre todo educar os máis vulnerables a esos niveis socioeconómicos máis baixos, educar aos nenos nas escolas é moi importante porque eles tamén cambian os hábitos de vida dos seus pais. Por lo tanto, é xeral, pero con esa perspectiva que antes decíamos, que as enfermedades cardiovasculares se poden evitar, e a capacidade de evitalas é moito maior incluso que as enfermedades infecciosas, que todo o mundo cree que temos maior capacidade de evitala, e o temos, pero nas enfermedades cardiovasculares, si se fan ben as cousas, non vamos a ter un infarto prematuro, ni non vamos a morrer de causa cardiovascular de forma prematura, non? Chámonos a atención isto que estás comentando, porque hai pouco tivemos unha entrevista con Rafael Cofiño, non sei se sabes quen é, que o un especialista en saúde comunitaria. Sí, é que xusto comentaba isto. Xusto comentaba, está sendo moi chulo por eso. Porque estamos imbricando unhas entrevistas con esta, e vai ademais moi ben unido, porque el falaba que o código postal influía máis na saúde que o código xenético, non? Sí, hai un estudo, por exemplo, na cidade de Barcelona, que con o mismo sistema sanitario, en función do barrio onde vivas, hai hasta 10 anos de diferencia de expectativa de vida. Claro que o código postal influye moito na saúde da xente, por lo tanto hai que ver como, e sobre todo o reto, por exemplo, é un reto que nos preguntaban agora no Plano Europeo de Saúde Cardiovascular, como chegar máis a xente máis vulnerable, a esos niveis socioeconómicos máis baixos, donde se concentra peores estilos de vida, como ser máis eficaces. Hai un estudo tamén en que as mensaxes de saúde e todos os contidos de saúde son especialmente consumidos por os niveis socioeconómicos máis elevados. A xente educativa máis consume máis contidos en saúde. E, polo tanto, temos que ver como ser máis eficaces. Quizás programas como este vosso, que é moi importante, para que todo o mundo, de forma transversal, poda, a lo menos, recibir determinadas mensaxes que van influir de forma moi decisiva na súa calidade, na súa cantidade de vida, non? Sí, nese sentido, el conta poñía un exemplo que a mí encantoume moito, que era que claro, que é moi fácil, no, decirlle a xente, ti camiña, ti fai isto, pero se non lle damos herramientas, non, por así decirlo, entonces decía, ti podes decir camiña, pero se logo non tes un paseo por donde ir, ou a oferta municipal de gimnasios non é adecuada, os parques non teñen unhas instalacións adecuadas, pois é moi difícil en ese sentido. Entonces Eso é moi importante o que estás dicindo, non? Porque hai dúas premisas fundamentais para intentar cambiar o estilo de vida, sobre todo nos adultos. Que iso non é unha cuestión de sanidade, é unha cuestión dos asociacións de veciños que teñen que promover este tipo de actividades, dos concellos, é dicir, dos clubs deportivos, e hai que promover estilos de vida saudáveis. E despois, os adultos solo cambiamos en grupo. É dicir, cando un quere fager exercicio, empezar un programa de exercicio, o que non pode fager é fagelo solo.
ten que intentar buscar un grupo, unirse a un grupo, porque o grupo tira de ti tiras do grupo, é o máis eficaz, pero para o exercicio, porque se ti faz exercicio de forma regular, a probabilidade de que fumes ou que deixes de fumar é maior, a probabilidade de que coides a túa dieta tamén é maior. O exercicio establecese como un elemento central, e aquí a mellor consello é, se vostede quere empezar un programa de exercicio e debe faguelo de forma regular, a poder ser todos os días, busque un grupo que tamén faga exercicio, porque esa é a mellor forma de fidelizalo en ese cambio, e o exercicio vai a favorecerlle que dorma mellor, que coma mellor, que teña menos peso e menos grasa visceral, o que antes comentábamos. Polo tanto, é moi importante eso, e as asociacións de veciños, concellos, diputacións, eles teñen unha grande responsabilidade en promover saúde en todos nós, claro. Levando isto un poquinho máis xa a consulta, non, o día a día de que podemos facernos, non sei se o risco cardiovascular está aumentando cada vez desde edades máis tempranas, que recomendacións pode seguir aos oyentes no sentido de a partir de que edade deberíamos empezar a vixiar o noso corazón, non sei se con unha tensión ocasional, un electro. É moi interesante isto. Estas comentarios además enlaza cas recomendacións estas que van a seguir agora no plano europeo de saúde cardiovascular, non? De entrada, é moi importante coñecer o asesino número 1 a nivel mundial. O asesino número 1 a nivel mundial, e aquí tamén é a hipertensión arterial. Tens que conocer, a partir, a lo menos, dos 35 anos, unha vez ao ano, deberías saber cal é a túa presión arterial. Todos nós deberíamos saber cal é a nosa presión arterial. É o principal responsable, no que conocemos factores de risco, das enfermedades cardiovasculares a nivel global, sobre todo risco de ictus, pero non só de ictus, sino un outro tipo de enfermedades cardiovasculares. Segundo, todos nós, tamén a partir dos 35 anos, deberíamos saber cal é o noso colesterol, cal é o nivel do noso colesterol e das fracciones do colesterol, ter un perfil lipídico, isto tamén se recomenda no Plano Europeo de Saúde Cardiovascular. Todos nós, tamén a partir desa idade, deberíamos conocer cal é o nivel de glicosa, si somos diabéticos ou non, cal é o teu nivel de glicosa no sangue, e iso todos nós deberíamos sabelo, e unha analítica xeral que coñezca cal é a túa función dos rins, que as funcións do riñón, que é moi fácil de saber con unha analítica sencilla. Polo tanto, presión, colesterol, diabetes, é dicir, glucosa, todos nós, a lo menos unha vez ao ano, deberíamos conocer os nosos números. Cales son os nosos números, porque iso ten capacidade de poder ser controlado, porque moitas veces a primeira manifestación de que eres hipertenso e non estás tratado e non controlado é que tes un ictus ou tes un infarto de miocardio, ou a primeira manifestación de que tes un colesterol moi alto e non o trataches é ter un infarto de miocardio tamén, ou se eres diabético ou non. Hai que coñecer os números. E despois hai unha das estrategias máis importantes para prevenir as enfermedades cardiovasculares é vacinarse. Intentar non coller a gripe, vacinarse da gripe, do COVID, do neumococo en persoas vulnerables tamén. Estou convencido que pronto se vai a generalizar, non só en nenos, o do virus sincitial respiratorio, e a grande novedade é o herpes zóster. E cada vez máis, non só xente vulnerable a partir de unha determinada idade vacinarse do herpes zóster, senón que iso se vai a estender, porque o herpes zóster aumenta o risco cardiovascular e tamén aumenta o risco de demencia, que se reduce cas vacinas. As vacinas salvan moitas vidas tamén no ámbito cardiovascular. Polo tanto, coñece os teus números, cal é a túa tensión, cal é o teu colesterol, cal é a túa glucosa, e vacínate, porque desa forma, axudando o estilo de vida, vas a vivir máis e vas a vivir mellor, non? Tendo en conta todo isto que estamos a falar, estou vendo que todos estes factores que decimos, os máis deles non dan ningunha sintomatoloxía. A xente non padece, non sinte colesterol, non sinte hipertensión, non sinte que se sinta mal cando fuma, non sinte este tipo de cousas. Entón, vemos isto un pouco como unha mochila no que metemos factores. Consideramos que a falta da concienciación nos factores de risco do perigo que producen
Pódese considerar tamén como un factor de risco engadido? Sin dúbida, porque se ti descoñeces que eres hipertenso, tal, porque moitas veces, como ti moi ben dice, asintomático, e ter o colesterol elevado, por suposto, eso non dá ningún tipo de síntomas, e se tes a glucosa, bueno, se eres diabético, pues vas a ver que orinas máis, que vas a ter algún tipo de síntoma, pero a veces tamén pasa relativamente desapercibido, e se vas sumando factores de risco, o risco de morrerte de forma súbita incluso, ou de ter unha enfermedade cardiovascular grave, é moi significativo. De aí que o Plan Europeo de Saúde incide en que a partir dos 65 anos temos que coñecer os nosos números. E a pregunta é, a xente que nos este a ouvir agora, sabe cal é a súa tensión, sabe cal é o seu colesterol, sabe se é diabético ou non, cal é o seu nivel de glucemia, está vacinado ao menos da gripe, do COVID, e xa se é máis vulnerable do neumococo, do virus sincicial respiratoria e do herpes, porque desa forma que tamén vamos a poder previr de forma moi eficaz e vamos a promover saúde en xeral e saúde cardiovascular en concreto, ¿no? E en eso enlaza ademais, eu non sei se recentemente foi moi famoso que unha conversa que tiña Putin e Xi Jinping decían que iban a vivir 125 anos, 125, 150 anos. Esperemos que non se vacinaran. Pois ese é o objetivo, pero ese é o objetivo da maior parte de unha gran parte da investigación que hai en este momento, ¿no? Sí. De como promover longevidade, porque unha das preguntas é que características teñen a xente que chega a edade moi avanzada sin enfermedades crónicas. Cales son as características do que chamamos longos superviventes, pero sin enfermedades crónicas, que non teñen enfermedades crónicas? Pois características é unha suma de todo isto que estamos a decir, ¿no? Que levaron un estilo de vida saudável, con dieta, exercicio, sono, evitando procesos inflamatorios crónicos, unha boa saúde oral e tal, e ademais que non son hipertensos, ou se o son están moi ben controlados, ou non teñen o colesterol moi alto, non son diabéticos. Esa é a característica máis alá de outra serie de tecnoloxía, porque cada vez se está investigando máis en como rexenerar os teus propios órganos, como rexenerar o fígado, o corazón, como fazer que as túas células promovan de alguna forma un perfil máis saudável, as propias células, e evitar o envellecimento dos tecidos, pois nós podemos, claro, que vivir 100 anos con boa saúde, non só cardiovascular, non? Bueno, pois estamos a quedar sen tempo, pero eu quería facer xa unha última... Sí, Fran, vou tirar para casa. Quería, unha pequena pincelada de a diferencia no risco cardiovascular dos homes e as mulleres, non? Parece que tradicionalmente temos como a cousa de home, mediana edad, fumador, de repente infarta, non? Pero hoxe en día sabemos que as mulleres, sobre todo tras a menopausia, tamén teñen un risco alto, non? Que cousa para valorar. Sí. Incluso hai diferente perfil, porque hai diferente forma. Obviamente, o que estamos comentando explica tanto a homes como a mulleres. Despois tamén xente xoven, e non nos falamos, incluso pode ser outro programa, o papel de tóxicos de algunhas drogas, por exemplo, aquí en algúns lugares de Galicia, especialmente a cocaína, o ledo ao consumo de cocaína e a súa relación con infartos en xente nova, que é un grave problema xeral en esta comunidade autónoma en particular, en algúns lugares, pero eu creo que é moi importante tamén ter ese perfil. As mulleres, incluso das enfermedades cardiovasculares, se diagnostican máis tarde, habitualmente. Elas moitas veces acuden máis tarde a pedir atención médica. A veces se tratan peor que os varóns. Hai esa diferencia, é unha diferencia real, e todos deberíamos esforzarnos, en primer lugar, en promover máis investigación na muller, nos mecanismos de enfermedade cardiovascular, porque a veces non son exactamente os mesmos, inda que o que falamos ata agora aplica tanto a homes como a mulleres, pero temos que ter esa perspectiva de xénero e tamén fazer programas de educación, tamén nas mulleres en xeral, para promover saúde e para evitar esa diferencia a veces nos tratamentos, como digo, no diagnóstico precoz. Está claro que eu diría que hai dúas orientacións que é fundamental ter no primer plano. Unha é esta orientación da muller,
de concentrarse en promover investigación e unha boa atención á muller, promovendo saúde, e outra é aos vulnerables en xeral, sobre todo os niveis socioeconómicos máis baixos, porque onde se está concentrando a enfermedade, non? Aí son dous retos fundamentais para promover saúde en xeral. Mira, xa nos están facendo señais que temos que rematar, porque poderíamos estar aquí falando nós, polo menos, horas, porque porque temos moitas cousas aí, e moitas experiencias tamén que compartir. Pero bueno, para pechar, estamos falando para unha audiencia, non queremos asustala, porque despois de todo o que contamos... No, agora non asustamos nada. Que poden vivir 100 anos con saúde. Exactamente. Pensando en esa persoa que está escoitando agora e que está escoitando mentras conduce ou camiña pola beira do río, unha persoa de máis de 45 anos fuma un pouco, ten un pouco de sobrepeso, un pouco de tensión alta, un pouco de todo. Cal sería, por onde debería empezar a reducir o seu risco? Cal sería o consello de por onde empezo? Sí, bueno, e además deches no punto clave, porque a maior parte dos infartos e enfermedades cardiovasculares se produen en xente que teñen un pouco de moitas cousas. É xusto eso, non? A tensión teña un pouco alto, dixeronme que tiña un pouco alto colesterol, eso se vai sumando. Cando alguén di que ten un pouco alta tensión é que é hipertenso. E esa sería a primeira prioridade, controlar a tensión arterial. Se alguén di que ten algo alto colesterol é que ten o colesterol alto, teno que controlar de forma prioritaria. Se di que ten a glucosa un pouco alta, igual é que é diabético. Por lo tanto, esas serían as prioridades iniciais. Se eres hipertenso, controla a tensión, porque, como antes decía, o asesino cardiovascular número 1. Se tes o colesterol alto, baixao con estilo de vida e con pastillas que son moi eficaces, ademais. E se eres diabético, a diabetes incluso pode controlar con cambios no estilo de vida, perdendo peso e facendo exercicio. E despois, por suposto, a prioridade é deixar de fumar, eso é a prioridade número 1, e a número 2, podríamos decir, fager exercicio. Non te vayas para a cama sin que o teu teléfono móvil marque a lo menos 8.000 pasos. Non vayas para a cama e, na liña que decíades, tamén intenta integrar algo de exercicio de forza. E logo, coida a túa dieta. Non tomes ultraprocesados, reduce a cantidade de azúcar. Un pode fazer un exercicio que ir ao supermercado e mira, por exemplo, os iogurtes, e verás que hai iogurtes que teñen máis de 20 gramos de azúcar por 100 e outros que teñen 5 ou 4. Consume iogurtes que teñan 4 gramos de azúcar por 100, non máis, non? Reduce a cantidade de azúcar e de sal. Esa sería a forma que podríamos chamar unha abordaxe integral, pero sobre todo, se dis que tes a tensión un pouco alta e que eres hipertenso, baixa a tensión arterial. Se tes o colesterol un pouco alto, baixo, ou se eres diabético, e logo vive para a saúde, non fumes, coida a túa dieta e, sobre todo, fai exercicio regular en grupo. Non o fagas só, faino en grupo, porque desa forma poderás controlar, en xeral, esos uns poucos que un ten que ao final suman moito, non? Bueno, xa nos están apuntando con unha pistola, non nos deixan seguir. Unha ultimísima, esta é moi persoal. Facemos a todos os convidados que momento do día é para o Dr. Jaunatey saúde. Tener una hora para mí, una hora en la que hago ejercicio con amigos o con colegas. Ese es el mejor momento del día. Esa hora que reservo, intento que cada día a hacer ejercicio programado y ejercicio regular. Fantástico, pues es una de las respuestas que más escuchamos aquí en el programa. Bueno, pues muchísimas gracias y bueno, ya probablemente volvamos a contactar, ¿eh? Perfecto, cuando queráis. Muchas gracias. Vale. Gracias, bueno. Doctor Jaunatey, gracias a Glenda y gracias a Tino. Saúde Conciencia en Radio Culleredo.